retomamos as aventuras por Galicia despois da nosa aventura pola India e agora estamos na zona do Courel e imos pasar unha noite, 2 días nesta zona. Imos dormir nunha lagoa facendo bivac, como xa fixemos no pasado, e agora estamos na aldea da Seara, que é onde empeza a ruta. Imos dar unha voltiña por a aldea, que parece moi fermosa, e logo xa empezamos a andar. Pois ensinamos as cousiñas que imos atopando. Imos alá. Acabamos de comezar o roteiro cara á lagoa onde imos dormir esta noite e nada máis comezar nos atopamos con esta fervenza aquí ao fondo nesta zona tan escura que é digna de pararse a mirala. É unha pasada o sitio. Ten pouca auga porque estamos a finais de verán, pero aínda así corre a auguiña, vedes que empoza bastante, xa atopamos unha rá no camiño e vedes que ten unha altura bastante considerable. Un sitio fermosísimo. Acabamos de chegar á lagoa de Lucenza. Como vedes, está seca totalmente porque estamos a finais de verán ou principios de outono e entón xa contábamos con que iba a estar seca, pero mirade a magnitude que ten, é bastante grande, pouco fonda, é unha lagoa temporal que debe estar con auga permanente ata mediados de verán, máis ou menos, e debe estar seca un 2-3 meses ao ano. O máis interesante desta lagoa, ademais de que é un punto de biodiversidade brutal, é que é unha lagoa glaciar. Toda esta zona fai millóns de anos eran vales glaciares, é dicir, totalmente cobertos de xeo, e esta lagoa formouse pola erosión que provocaba o xeo arrastrando grandes rochas. Ao final de toda a lagoa hai unha pequena elevación que é unha morrena, que é, digamos, os restos sedimentarios que deixou o glaciar. En un primeiro momento queríamos dormir nesta lagoa, pero estamos vendo que é un sitio bastante frío, bastante umbrío, e entón seguramente lle damos unha volta ao sitio e cambiemos de lugar para dormir. Dimos unha volta pola lagoa e o primeiro animal que atopamos efectivamente é un anfibio. Volo quero ensinar, o temos aí nesta pedriña colocado. É un limpafontes, é o limpafontes máis grande que temos en Galicia. É unha especie común en Galicia, sobre todo no sur. Aquí xa é unha especie máis rara, máis escasa. Este bicho que vedes aquí xa é un adulto e como a lagoa está seca, o que está facendo é esperar as chuvias de outono. Está na súa fase terrestre, polo tanto, vedes que xa nota que estamos máis preto dele e empezou a moverse e non estaba nesta rocha aquí enriba, estaba debaixo da rocha buscando a humidade. Chégate, mira. Mira, acabamos de topar aquí, a ver se o vedes ben. Temos un limpafontes, outra especie diferente de limpafontes, pero ollo, temos aquí un adulto, para que vexades que son moi pequenos, pero non só eso. Sergio, chégate para aquí, para este lado, mira. Esta cousa minúscula é unha cría de limpafontes que seguramente conseguiu sair adiante esta primavera. Este metamorfoseou, xa non necesita as branquias para respirar debaixo da auga e, polo tanto, respira xa con pulmóns e está esperando as ansiadas chuvias. Estamos nun dos miradoiros máis bonitos que temos aquí nesta zona do Courel. Todo ese bosque enorme que se pode ver ali ao fondo é a Devesa da Rogueira, que non é máis que o bosque mellor conservado de toda Galicia. Todo ese val inmenso é un bosque primixenio, prácticamente está intacto. Os lumes, por sorte, non lle afectaron aínda. Mañán ímonos meter nese bosque, ímolo patear, ímolo disfrutar, imos ver que tesouros agardan, e quedarémonos aquí a dormir, seguramente neste miradoiro ou nunha zona preto, e dentro dun pouco vos ensinamos como montamos o campamento.
E agora o que falta no saco é poñer a funda do bivac en sí, que a teño aquí guardada, e vou na poñer agora nun momento, e esta funda o que fai é protexer o saco, protexerme a mí, da humidade, isto é impermeable, e protexe da humidade e do vento. Entón o que fago é envolver o saco, metelo dentro desto, queda como nunha doble funda. E así, pois, a humidade esa que hai pola noite, o vento, xa non me entra no corpo, e estamos moito máis a gusto, a temperatura non baixa tanto, porque aquí pola noite, aínda que polo día faga calor, pola noite refresca moito. E deste xeito, o saco queda protegido. Aí vedes, parece un saco máis, pero coa funda xa posta do bivac. E así é como pasaremos a noite. Xa temos o bivac montado e Sergio xa está a descansar aí un pouquiño. Eu antes de ir xa para a cama, para o saco, pois estou dando unha pequena volta a ver se atopásemos algún anfibio ou algún reptil prácticamente imposible, pero bueno, se atopáramos algún anfibio estaría genial. Pero estamos nunha época moi mala, estamos ás portas de que chegue o outono e que cheguen as chuvias, e entón os anfibios están resguardados esperando e aguantando. Bos días, acabamos de despertar co sol que nos acaba de despertar esta noite. Foi unha noite estupenda, dormimos moi ben, non pasamos frío, nin houbo vento. Estamos ben descansados, deben ser sobre as 8 da mañán ou así, xa vedes que o sol temolo detrás. Foi unha noite estupenda, agora recolleremos aquí o chiringuito e a camiñar.